Tardes. Imos facer un acto moi breve de clausura, porque todo aquilo que empeza creo que merece ser acabado, e, por tanto, sin este breve acto non estaría, creo que, completo. De modo que os dous organizadores, que son os máis responsables directos destas xornadas e desta liña de investigación que están levando, farán unhas breves conclusións e eu, pois, asumo todas as conclusións que eles me digan. Mar, por favor. Bueno, eu, máis que concluir, o que quero é agradecer ao Consello da Cultura que se tivera implicado nesto, en axudar a dar voz ao coñecemento xeral dun recurso que eu creo que é importantísimo para o proceso de desenvolvemento non só das áreas rurais, sino o conxunto do país, porque eu creo que a cuestión dos comunais, a valorización dos comunais, ten que ser un proceso colectivo. Tamén me alegro moito de ter constatado unha vez máis desta volta a través destas xornadas do enorme interés e tamén o polémico que resulta esta cuestión. E entón, quero agradecervos a todos a paciencia de estar aquí nestas sesións maratonianas, porque os que aguantastes desde onte ás 9 da mañá merecedes unha medalla, porque foi moi denso o feito de que estuverades aí e vos combinamos a continuar participando en xornadas e iniciativas deste tipo, organice que nas organice, porque eu creo que vai ser moi fructífero para todos. Ben, gracias, Pejerto. Bueno, pois eu xa participei na inauguración, teve unha oportunidade e a obriga de agradecer ao Consello da Cultura e ao seu presidente que aceptase incluir no seu programa de actividades estas xornadas que propuxemos desde a Comisión de Patrimonio Mar e eu, e vexo que foi un éxito pola participación do público, gracias ao público, gracias aos ponentes e participantes das mesas redondas, cousa que lles recoñezo. Xa dicía tamén que o monte dá para moito, non? E aquí tivemos que fazer unha selección de ponentes, de participantes das mesas redondas, pódense facer máis xornadas de cara ao futuro, co permiso do Consello, e se facemos unha proposta máis centrada noutras cousas, que ten que ver co territorio, co paisaxe, etc. Pero, en todo caso, porque é a miña satisfacción, repito o meu agradecemento, e espero que no futuro haxa ocasión de volver a falar dos montes, porque é un tema que co merece, ainda que levanta bastante paixón, quizá por eso, de modo que se hai outro evento, terán noticia dele. Gracias. Moi ben, Pejerto e Mar, moitas gracias a vos e a todos os participantes por esta intensísima, como se acaba de decir, xornada de 2 días, sobre a trayectoria dos montes comunais, ou dos bens comunais. Realmente, podría parecer unha contradición, pero non é. Há moitos anos que non se facía unha xornada desta aquí no Consello, pero houve, en tempos antigos, tamén debates sobre esta materia. Aquí falouse moitas veces, supoño, que os comunais, a parte que representan os comunais, son a parte do inculto do territorio, e, por tanto, celebro que o inculto do territorio entre no territorio da cultura. Para nós foi, moi, en fin, non unha sorpresa, pero sí moi agradable que puderamos acoller estas xornadas porque están ben organizadas e, sobre todo, porque reflicten non unha ocurrencia, senón unha liña de investigación. É un problema que está presente, que é candente, que afecta a case a unha cuarta parte do territorio de Galicia e, por extensión, a moitas outras partes, que afecta a moitas persoas particulares e tamén a algúns que son corporacións, consorcios, probablemente empresas tamén. De modo que, neste sentido, nos, na medida do posible, queremos sempre acoller debates vivos, e non só teóricos ou non só de carácter puramente literario, cultural ou musical. Por tanto, esta acollida aquí para nós foi tamén un soplo de aire fresco. Falta facía con esta calor que aquí pasastes. Pero isto é problema do edificio, non do Consello. E, desde logo, alén de agradecer a todos os presentes todo o seu contributo, por activa ou por pasiva, é dicir, por estar, asistir, preguntar, ou tamén polas ponencias, tamén, na medida do posible, tamén deixo aberta a porta para que se poidan facer máis actividades no futuro. Sempre
intentando evitar esa situación metafísica na que o profesor Oliveira Batista situaba os baldíos portugueses, que creo que non é tan metafísica no caso galego, que son máis marelos do que parece que son en Portugal os baldíos, que xa quedan só o 2%, pero tamén teñen algo de incerto e algo de metafísico e algo de emotivo e mesmo de paixón, como se acaba de ver, non? Isto, para min, non é unha sorpresa de todo, pero sí unha parcial sorpresa. Eu botei moitos anos, ou algúns anos da miña vida, estudando a parte culta do territorio, que é o que estaba cultivado, a propiedade da terra, os foros, é dicir, a cuarta parte do territorio de Galicia. E deixei un pouco na penumbra 3/4 partes. Eu fui consciente, sigo sendo consciente, e o percibo casi todos os días, de que hai un gran componente emocional sobre no que respecta a titularidade dominical da terra, non? Que hai máis alá dunha posesión xurídica, que hai unha prolongación da vida dos individuos e da súa historia, e da súa familia, e de quen ven unha finca, de quen ven outra, como foi comprada, como foi trocada, como foi mudada, como mudou o seu cultivo. Todo iso forma parte da nosa cultura. Entón, non a podemos borrar, pero, felizmente, tamén vexo que na parte inculta esa paixón agora está presente tamén, non? Despois de moitos anos en que os incultos eran unha especie de burato negro, que non se sabía o que eran. Eran, nun libro moi coñecido e moi importante, por outra parte, do administrativista Alejandro Nieto, cando estudou os bens comunais en España, ao chegar a Galicia, en xeral ao norte, pero especialmente a Galicia, topouse con un problema propio do pensamento xacobino español e francés. Entón, non tuve máis remedio que dicir que isto eran uns bens atípicos, os atípicos comunales gallegos. Non son susceptibles de ser sometidos a unha regla común. E isto tamén lles dá outro valor, outra importancia. En fin, vos xestionades tamén con paixón e con proxección da vosa propia personalidade unha riqueza moi importante. Pero é unha riqueza que tamén ten que estar regulada ao servicio da comunidade. Non só dos propietarios, senón da comunidade. E cada vez máis eso creo que se fará presente e espero que noutras xornadas podamos seguir debatindo neste punto. De modo que, de novo, moitas gracias aos coordinadores que traballaron moito e ben, que o sei eu, e os ponentes e os nosos convidados, especialmente das universidades estranxeiras, bueno, de fora, non direi estranxeiras, porque estranxeiro aquí non hai casi, non hai nunha cidade de peregrinación como esta, e a todos os que participastes como estudiosos ou como titulares de comunidades de bens veciñais, como curiosos incluso, moitas grazas e espero vervos no futuro inmediato. Bon día.